Señor conselleiro de Presidencia, señor conselleiro de Cultura, señor conselleiro de Educación, señor presidente da Xunta, hai algún lugar do Estado español, de Europa, do mundo, onde se aplica unha proposta de decreto como a que vostedes defenden? Díganos. Que nos pasa? Por que nós non podemos ter ese mesmo dereito que teñen nos outros lugares do mundo, no que o sistema educativo reforza, evidentemente, e garante a competencia na súa lingua propia? Que acontece? Por que motivo iso non pode ser así? Pero entra dentro dunha política xeral, como todo o que estamos vendo na lei da función pública, na televisión pública, na radio pública. Os Teletubbies, por exemplo, que pode parecer unha anécdota, pero non o é, da pouquiña programación infantil que tiñamos en galego e deciden emitila en inglés. Digo, no, es que así los niños se van ya habituando a escuchar en inglés, pero lo emitimos subtitulado, Os Teletubbies, como sabedes, son pañeros e nenas menores de 3 anos. Se algún neno ou nena de menos de 3 anos ve os Teletubbies e lee os subtítulos, póñeno na TVG. Póñeno na TVG. Pero máis, sabedes, na maioría dos lugares do mundo non dobran, subtitulan, excepto a programación infantil, porque os nenos non saben ler. Somos o único lugar do mundo onde emiten os Teletubbies subtitulados. En ningún outro. En ningún outro lugar do mundo. Porque o que lles molesta é a nosa lingua. O que lles molesta é que defendamos. O que lles molesta é que defendamos o dereito básico que ninguén presudica, excepto a quen teña presuizos ideolóxicos, que o dereito a poder vivir no noso idioma. Pero vemos como o galego une, vémolo hoxe, vémolo aquí, vemos nas movilizacións que se están a realizar tamén simultaneamente en moitas comarcas do país, en Bruxelas, en Bos Aires, en moitos outros lugares. Dicía o Xío Noboneira, compañeiro sempre presente nestas movilizacións, e quen ademais se lle dedica este ano o Día das Letras. O galego, todos os galegos e galegas, somos responsáveis da nosa lingua. Todos os galegos e galegas, mesmo aqueles que no día a día non o falan, que desde logo están convidados, estades convidadas, que estades presente, e ainda non destes o salto, a dar ese salto, porque sempre a mellor defensa que hai dun idioma é utilizalo. Pero únenos, o galego une, Feijóo separa, o galego une, a Xunta, esta Xunta que non nos merecemos, lamentablemente, divide, confronta, separa. Dicía tamén norte o Antón do Partido Popular os que votan o PP, a culpa de quen é dos que votan o PP, a culpa de quen é dos que votan o PP, a culpa de quen é. Dicía o Partido Popular, si van a ir los mismos que van siempre. Eses 4 gatos, podenlo ver nas súas notas de prensa, na súa página web. Debería escoitar a sociedade, debería aprender, señor presidente da Xunta, debería aprender a conxugación do verbo escoitar, do verbo dialogar, pero escoitar de verdade a sociedade. Vemos que queren criminalizar, din que vimos coaccionados e que coaccionamos, non saben cantas máis barbaridades facemos. Vemos que queren enmerdar a nosas legítimas reivindicacións e solicitudes. Vemos que queren cansarnos, que saben que neste vai ser unha carreira aínda de fondo, queren cansarnos e que acabemos manexando a bandeira da legítima defensa do noso idioma. Ante iso, xa que agora temos que aprender tanto inglés, e nin, por certo, que nin que estivésemos en contra da aprendizaxe de linguas, en todo caso, son eles os que non reforzan a aprendizaxe de linguas de verdade no sistema educativo. Aquí non hai un dilema ou inglés ou galego, ou é que os galegos temos algo e que hai que repetilo, somos máis palmos, non podemos aprender inglés, galego, castelán, etc. Hai algo que nos impida, de verdade, aprender idiomas. Sí, indícanme que hai un neno perdido, Samuel Baliñas, que a súa nai está agardando aí detrás do palco. O neno Samuel Baliñas. Xa que temos que aprender inglés, a min esta tentativa deles de tentar encansarnos, a verdade é que me recorda moito a un soneto de Shakespeare,
o soneto 66, que é un soneto especialmente lindo, onde fala de como o mundo, ante as injustizas do mundo, ante o mundo como anda moitas veces ao revés, como quen ostenta o poder é capaz de presentarnos as cousas xusto ao revés do que acontece. E quen quere defender simplemente dereitos, ao final é criminalizado, enmerdado. Termina Shakespeare o seu soneto: canso de todo isto, deixaría o mundo, salvo porque ao morrer deixaría só a quen amo. O noso amor pola lingua galega, do que tanto falamos nestas movilizacións, con ese verso do compañeiro Xío Noboneira, de que a forza do noso amor non pode ser inútil, temos que telo presente. Esta vai ser unha loita seguramente longa, porque estamos ante un goberno que se nega a escoitar o que é a voz unánime da sociedade galega, pero unha loita na cal non podemos desfalecer. Mirade ao vosso redor, hai moitísimas razóns, máis razóns que nunca, para defendernos o noso idioma, porque tede claro, temos que ter ben claro que a nosa é unha loita lexítima contra ninguén, en defensa de todas e de todos, algo que nos beneficia ao conxunto da sociedade. Mirade ao vosso redor, collede forzas, porque temos unha longa batalla por diante. Agora ben, queremos que o goberno escoite, que retire este decreto. De nós depende, este decreto ímolo tombar. Viva Galiza! Viva Galiza! Este decreto, ímolo parar. Este decreto.